apelido Sanxurxo coa grafía galega actual só o levan 2 persoas en Galicia, pero pasan de 3000 os galegos apelidados Sanxurxo, coa grafía arcaica que, pronunciada como se fose palabra castelá, fai que moitos pensen erroneamente que este apelido é castelán. Imos ver que non é así. Igual pasa cos 740 apelidados Sanxorxe, escrito Sanxorxe. O nome deste santo é Xurxo, nome propio galego, non castelán nin portugués, que procede do grego Georgios, derivado do nome común Georgos, que significaba labrego. Este nome grego chegounos polo latín Georgius e deu 2 formas, Xurxo e Xorxe. O portugués só coñece a forma Xorxe, que na grafía portuguesa resulta idéntica ao castelán Jorge, aínda que a pronuncia portuguesa é case igual á galega. A forma Xurxo é, logo, privativa do galego. Na microtoponimia, Xurxo aparece 54 veces e Xorxe 15. Vila Xurxo, Muiño de Xurxo ou a Eira de Xorxe, Ponte de Xorxe. Co paso do tempo, Xurxo, forma maioritaria e diferencial, converteuse en apelido, que na grafía arcaica, escrito con 2 iotas, levan 184 galegos, boa parte deles do concello de Mazaricos. No resto de España lévano unhas 230 persoas en provincias de tradicional emigración galega. O santo San Xurxo ou San Xorxe é titular de 34 parroquias, e del veñen os apelidos galegos San Xurxo e San Xorxe, talmente como outros apelidos que derivan de santos, como San Xiao, San Xenxo ou Santiago. A forma San Xurxo é máis do terzo norte de Galicia e San Xorxe do terzo atlántico. Teñen a mesma orixe un Santiurxo do Castro Caldelas e o Santurci ou Santurce da Ría de Bilbao, no País Vasco. É posible que a conservación deste apelido por toda España axudase á súa opacidade, como aconteceu con outras formas galegas como Seoane, que sería en castelán San Juan, San Xiao, en castelán San Julián, San Fins, en castelán San Félix, ou San Xenxo, en castelán San Ginés. Houbo un mártir Xurxo antes do 313, pero sobre el acumuláronse tantas lendas que hoxe a Igrexa considera puramente novelesca toda esa roupaxe dos libros de cabalerías que tanto gusta a venecianos, cataláns e ingleses. Chegou a ser o símbolo dos cruzados que ían a Palestina, como Santiago para os cristiáns da península. Ben falado. Cada un ten 12 meses. Ano. Os barcos amárranse, no? No porto. No porto. Escusades. San Xurxo e San Miguel son santos tan arraizados en Galicia que xa lle chamamos confianzudamente Xurxo e Migueliño. San Xurxo é o 23 de abril e a aparición de San Miguel é o 8 de maio. É tempo frío, por iso o refraneiro recomenda abrigarse. Ata non pasar Xurxo e Migueliño non tollas o manteliño, quere dicir, abrígate. Non tollas, no sentido de non quites, elles latín puro. En xeral, pos produtos agrícolas de Galicia é bo que chova en abril, pero para algúns, como as cereixas e as peras, non. Por iso, na capela din, se por San Xurxo chove, de 100 cereixas quedan 9. E en San Xorxe de Ferrol din, se polo patrón xea, nin perucos nin cereixas, así que cada cousa quere o seu tempo. Abor.